Xa vos falei no meu anterior vídeo de como reconseguín todos os primeiros Pokémon da primeira xeración de xogos. Con extras. Tendes aquí o vídeo na esquiniña. Mais a historia da miña infancia non se reduce a iso. Cando saiu a segunda xeración de xogos, coleccionei tamén os 100 novos Pokémon do Pokémon Prata. E a batería do cartucho está tan gastada como o resto. Tamén tiven o Pokémon Cristal e aquí a batería parece que ainda funciona. Mas neste xogo só guardaba os Pokémon competitivos, os que usaba para combater contra as amizades. Entón, máis unha colección que desapareceu. Algo terei que facer ou? Vamos conseguir todos os Pokémon da segunda xeración e leválos ao Pokémon Home. Os 100 Pokémon son agora 156. Para facilitar as cousas vou comezar polas variantes regionais que necesito capturar noutros xogos. Entón, na Switch, no Pokémon Espada necesito o Corsola de Galar e o Slowking de Galar. No Pokémon Legends Arceus necesito o Qwilfish de Hisui, o Sneasel de Hisui, femia e macho, e o Typhlosion de Hisui. No Pokémon Púrpura teño que capturar o Wooper de Paldea. Ben, entón levamos xa 7 dos 156. Algo xa avanzamos. Vamos ir agora atrás no tempo. Varios dos Pokémon desta xeración son evolucións dos Pokémon da primeira xeración. Entón, en todos aqueles que poda, vou capturalos no Pokémon Azul e pasalos ao Prata para evoluílos. Estes son Crobat, Politoed, femia macho, Slowking, Steelix, femia macho, Kingdra e Porygon 2. Infelizmente non podo facer isto con Espeon e Umbreon, xa que só existe un Eevee no Pokémon Azul. Entón teño que criar máis no Prata. E con Scyther, femia e macho, acontece que son exclusivos do Pokémon Vermello, e eu usei o Azul. Entón tamén teño que conseguilos no propio Prata. Mesmo así, para facilitar as cousas, xa os consigo agora tamén. Son 12 Pokémon máis, que sumados os 7 anteriores fan 19. Agora temos que quitar de riba os Pokémon exclusivos do Pokémon Ouro, xa que estamos a usar o Pokémon Prata. Necesito conseguilos, pasalos por o meu xogo e crialos para que me teñan a min de treinador original. Non son moitos, apenas Spinarak, Ariados, Gligar, femia macho, Teddiursa, Ursaring, femia macho e Mantine. Mais 8. O que eleva o número total dos que temos a 27. E agora comezo o chollo. Vamos conseguir todos os demais no propio Pokémon Prata. Vamos botar horas, horas e horas a xogar até capturar todos, incluindo femia e macho naqueles Pokémon que teñen dimorfismo sexual. E tamén as 3 bestas lendarias. Que traballiño dan! Mais Lugia e Ho-Ho. Mas vamos parar nos 127. Existe un Pokémon especial, Unown, que ten 28 formas diferentes. 26 delas son as letras do abecedario latino, do A ao Z. Podo conseguir todas estas no Pokémon Prata, nas runas alfa. Con isto temos 153 Pokémon. Mas... ai, amiguiñes! Faltan 2 formas do Unown. Na terceira xeración de Pokémon apareceron as formas interrogazón e exclamación. Mas non apareceron no Pokémon Rubí e Safira, que son os xogos principais da xeración. A sostrea foi no Pokémon Folla Verde e Lume Vermello, que son os remakes dos xogos da primeira xeración. Afortunadamente, hai anos xa pasei o Pokémon Folla Verde e podo capturalos aí e pasalos ao Pokémon Home. É ben simples, só preciso usar unha DS bella que teña entrada para cartucho de Game Boy Advance para pasar os Pokémon a un xogo da cuarta xeración. Dai necesito 2 DS para pasalos ao xogo da quinta xeración con minixogo parvo incluído. E só falta meter o xogo nunha 3DS, usar o Poké Transporter para pasar o Pokémon Bank e dai o Pokémon Home. Unha cousa fácil, rápida e sinxela. E con isto van 155. Só falta un. Celebi. Celebi pode capturarse mediante un evento. Entón é só ir ao Santuario da Floresta e... ai non. Merda. O evento só existe no Pokémon Cristal. E eu por nostalxía estiven a usar todo este tempo Pokémon Prata. E no Pokémon Prata non aparece. Que fago agora? Pois como con Mew no vídeo anterior, vou usar un de evento.
Na sexta xerazón deron un Celebi por usar o Pokémon Bank, e ese Celebi ten o meu nome como treinador original. É feito entón! Xa teño todos os 156 Pokémon da segunda xerazón, que somados os 218 da primeira xerazón, fan un total de 374 Pokémon. Agora sí. Agora sou un verdadeiro mestre Pokémon. A miña xornada acabou. De verdade. Non máis xogos. Non máis xerazóns de Pokémon. Non máis vídeos. Non.